Hola, que tal? Como están? O Faladoiro reúne hoxe a tres deputados no Parlamento Galego. Con eles imos analizar se a lei de caixas aprobada pola Cámara e recorrida ante o Tribunal Constitucional polo Goberno Central é compatible co proceso de fusión de Caixa Galicia e Caixa Nova. Un día máis, de novo, falaremos das medidas anticrise aprobadas polo Goberno Zapatero e as que ten previsto pór en marcha a Xunta de Galicia, medidas das que se falaba esta semana na Cámara. Non hai concordancia entre os grupos á hora de dar receitas para lograr a reactivación económica. Alo menos temos unha boa nova, ese acordo entre o Goberno Central e o Partido Popular, polo que non subirá o recibo da luz previsto pro mes de xullo. Antes de abrir o debate, como é costume, repartimos saúdos aos oíntes de Radio Obradoiro e tamén a todos aqueles que seguen o Faladoiro dende calquera punto de Galicia, grazas a R e grazas á rede de emisoras de Onda Nós, o canal Rías Baixas Barbanza, 10TV, a 7 Televisión, Televinte e Televisión de Bergantiños. Hoxe sentan á mesa do Faladoiro Pedro Arias, deputado do PPDG. Hola Pedro, que tal? Hola, moi pois, benvido. Moi ben. Benvido. José Manuel Lage, deputado do PSdeG, que tal? José Manuel, benvido. Hola. E Ana Pontón, deputada do BNG, que tal, Ana? Benvida. Hola, que tal? Bueno, pois comezamos. O goberno galego asegura que non fai falta modificar a lei de caixas antes de coñecer o contido exacto do protocolo de fusión entre Caixa Galicia e Caixa Nova, protocolo que se aprobará definitivamente no outono. Os socialistas sosteñen que o acordo entre ambas as dúas entidades está a ser posible grazas a que a lei está confinada nun caixón do Tribunal Constitucional, así que imos comezar polo señor Lage. Pedían vostedes medidas lexislativas que fortalezan esa integración. Que medidas? Bueno, eu, en que sentido? En primeiro lugar quero reivindicar o importante que é que en Galicia poidamos dispoñer dunha entidade financieira, dunha caixa de aforros. Vamos a ser, eu creo que dos 7 ou 8 territorios do Estado que vamos a ter unha caixa propia, e eu creo que eso é unha boa noticia da cal nos temos que alegrar todos. Creo que pode axudar a fortalecer o propio sistema financieiro galego, a facilitar o crédito ás pequenas e medianas empresas, tamén aos particulares, e desde logo eu creo que nese terreo debemos de seguir construindo acordos amplios e axudar precisamente a que ese proceso remate dun xeito positivo e de maneira feliz, non? Creo que a mellor demostración de que as ansias de Núñez Feijóo e do Partido Popular por actuar dun xeito determinado, é dicir, impoñendo posicións por riba do diálogo, trouxeron consigo pois a sensatez, finalmente, e iso é posible porque hai unha legislación anterior. Hoxe a fusión en Galicia se pode levar adiante sin que a lei que Feijóo e o PP decía que era necesaria esté en vigor, e polo tanto é falso que fora necesario para facer unha fusión unha nova lei. Creo que isto é importante destacalo. Noutro orden de cousas, o noso secretario xeral creo que deixou meridianamente claro a necesidade que el observaba de reforzar a normativa galega para darlle unha cobertura axeitada, unha mellor cobertura ao protocolo de fusión de Caixa Nova e de Caixa Galicia, e eu creo que nesa línea o que se está poñendo de manifesto é, bueno, que se deixa un pouco no limbo algúns aspectos relacionados con esa fusión e que teñen que ver precisamente como vai a ser o proceso seguinte, é dicir, como se van a renovar os órganos das caixas, que presencia vai haber neses órganos futuros das caixas e tamén como se vehiculiza a fusión, é dicir, cales son os tramos e os termos nos que se establece a fusión. Bueno, o presidente Feijóo opta, digamos, por agardar a que concluya o acordo, o protocolo entre as dúas caixas. Creo que son dous enfoques diferentes, pero os socialistas galegos entendemos que hai que dotar das máximas garantías legislativas, das máximas garantías legais a este proceso. Apostamos firmemente pola fusión. Quero recordar que en pasados meses eu estaba aquí xa en Correo Televisión e o decía con absoluta claridade, quer dicir que os socialistas íbamos a apostar pola fusión das caixas. Creo que eso está sendo posible e ahora do que se trata ni máis nin menos, e eso é o que di o noso secretario xeral, é que haxa as máximas garantías para que o proceso saia ben. Fan falta garantías extras? Imos ver, aquí facíanse unha serie de afirmacións que eu creo que non teñen verificación empírica, non? Porque a pregunta ao mellor que habría que responder é: se non houbera nova lei de caixas, habería fusión? Eu particularmente son das que opino que non, e que foi un elemento e toda a presión política. Que creo que con claridade fixemos desde o BNG e ademais con altura de miras e con altura de país, posibilitou que se abortaran decisións que xa estaban tomadas e que xa estaban encamiñadas no ámbito das caixas, non? Porque non nos inventamos no BNG que había unha intención de Caixa Madrid, non? E que ademais fora tratada nos órganos de Caixa Galicia, para que Caixa Galicia pasara a formar parte de Caixa Madrid, que non era unha fusión, que era unha absorción, e da mesma maneira que Caixa Nova se iba a plantexar unha fusión con entidades foráneas. E eso nos deixaba un panorama no que non había, no que nos, digamos, non tiñamos caixas e, polo tanto, o aforro galego iba a externalizarse e a non servir para o país. A partir de aquí hai outra cuestión que para nós é moi importante, e é que modelo de caixa se quere. Porque nós tamén creemos que as caixas deste país cometeron ou actuaron en moitas ocasións non conforme a criterios de transparencia, non conforme a criterios de privilexiar o que debe de ser o apoio aos pequenos e medianos empresarios do noso país e a investimentos productivos en Galiza. A veces teñen, ou digamos, danse situacións, non mismo do punto de vista de cada persoa que ten alí, digamos, os seus aforros, non, a nivel de como se atende, non, de que tipo de ventaxas tes, que a nós nos parece que é o que hai que cambiar. Entón nós decimos, é importante que haxa unha única caixa, pero iso tamén ten que servir, ou neste proceso temos que aproveitar para democratizar as caixas, porque aquí volve a aparecer unha cuestión que eu creo que é moi preocupante, non? Creo que durante estos meses nos cansámonos de repetir unha idea que é fundamental, e é que as caixas non son dos directivos das caixas. E aquí, eu, detrás da, digamos, da posición que está manifestando o PSOE, non, a través do seu portavoz, do señor Vázquez, o que vemos é que hai que o que se está dicindo é que o Parlamento galego e a legislación ten que adaptarse a un proceso de fusión e non a fusión adaptarse a unha lei que está por riba deles. O cal a mí me parece que en termos democráticos é moi cuestionable. A partir de aí, eu creo que a lei o que hai que facer é aplicala e que o goberno central o que tiña que facer neste momento é retirar ese recurso que vimos que tiña unha intencionalidade política. Señor Arias, dende o PPDG, como se ve este debate? Non é preciso modificar a lei? Básicamente aquí lo que ha ocurrido es lo siguiente. Se sabía que iba a producirse un proceso de fusiones de entidades financieras. Es decir, aparece la crisis tiene elementos y componentes financieros y por lo tanto una de las salidas iban a ser los procesos de fusión de entidades. Entonces se le plantea al presidente de la Xunta, ¿no? Se le plantea a Feijóo, se nos presenta a nosotros en el PP, a todo el equipo económico y a todos. Es decir, y entonces, ¿qué hacer ante esta circunstancia? Entonces había varios modelos, ¿no? Un modelo, por ejemplo, como el actualmente que puso en práctica Rodrigo Rato en Caja Madrid, ¿no? Donde hay unos IPS con, es decir, una sociedad, un sistema institucional de protección, o sea, es la creación de un banco, mantener sus identidades, mantener un banco unitario, que lo reforzara, de distintas comunidades repartir sedes, ¿no? Que lo tiene en Castilla, que lo ha tenido con Bancaja y Madrid, por ejemplo, y hacer una más fuerte, hoy es la primera que se han hecho. Entonces, una de las entidades gallegas entrar ahí, otra entidad entrar en otros sitios, es decir, crear unas fuertes en torno a la Caixa de Cataluña, es decir, era un modelo. Y entonces había otro modelo, o sea, ese es un modelo institucional, pero el problema de fondo era, ¿y cómo se hace ese modelo solvente? Es decir, los dineros que recabemos, la naturaleza de cómo está cada una de las entidades, su activo, su pasivo, su endeudamiento, su apalancamiento, las posibilidades de riesgo, ¿eso es viable o no? Que es lo que llamábamos tema de solvencia, ¿no? Y entonces había las dos facetas. Y entonces aquí se plantea decir, bueno, si una de las cajas entra en un circuito y otra entra en otra, puede ocurrir que nos quedemos sin cerebros financieros en Galicia, sin ese capital humano que está ahí, ¿no? Y entonces, pues, bueno, pues eso sería interesante que defendamos la galleguidad de que estén aquí. Eso fue una de las primeras decisiones, y estar aquí, ¿no? Y por otra parte, eso tiene que ser solvente, ¿es solvente o no? Si eso que queremos nosotros de retener, luego vamos... Y entonces se planteaba, cuando sale el gobierno, que saca el FROB, el Fondo de Regulación Ordenada Bancaria, dice, si os llegáis a procesos de unidad de algún tipo, con el Banco de España también, que de acuerdo, se os pueden dar unos créditos, que es un poco costoso dinero, en ese contexto. Entonces aquí se hace el planteamiento, el Bloque Nacionalista Galego lo suscribe, se ha... Máis ben a inversa, ¿no? O bueno, que primeiro defende sí, a BNG, bueno, nosotros eu lembro a Feijóo defendendo que este era un proceso técnico, no, que non tiña nada que ver. Ca Xunta de Galiza, non? Nun primeiro momento, e logo rectificou, que nos pareceu ben que rectificara e creo que é positivo. Señora. Sí, no, la precisión es la siguiente. Nosotros teníamos esta reflexión, ¿no? El Bloque Nacionalista Galego hizo en el Parlamento una propuesta legislativa y nosotros, a pesar de tener mayoría, dijimos: nos parece bien, hay que tratar de hacer algo común, y si hace esto el bloque, nosotros no vamos a decir el prurito, fuimos los primeros o no fuimos los primeros, porque normalmente muchas de estas cosas todos los partidos están pensando a la vez muchas cosas, y entonces es interesante integrar, y entonces efectivamente se siguió la propuesta que hicieron ellos, nosotros cedimos eso aun teniendo mayoría, ¿no? Y algunas cosas también que hizo el Partido Socialista en su momento, ¿no? Pero luego había una serie de disputas, ¿no? Porque cuando se tienen que fusionar las entidades aparece el problema de quién la lidera, ¿no? ¿Dónde están las entidades fusionadas? Que fue donde vino el problema, ¿no? Porque además las situaciones económicas de ambas entidades eran distintas, el propio peso de las entidades son diferentes, y entonces si al mismo tiempo, cuando nosotros, o cuando aquí hay ese proceso de acelerar todo, de hacerlo muy rápido, hacer sesiones extraordinarias y terminar, pues que algunos consideran que verdad, eso creo que sí fue importante para precipitar ese proceso de fusión, ¿no? Para ayudarlo, para forzarlo, porque había dificultades entre las direcciones. Creo que sí fue positivo. El Partido Socialista se planteó, bueno, tenía otra concepción, pensar que tenía otra concepción de que deberían ser las fuerzas internas de las propias entidades las que otro modelo de forzar a las entidades tenía, a que se pusieran de acuerdo, básicamente, ¿no? Y consideraba que esta ley, de todas maneras, no era necesaria y en algunos de los aspectos, pues incluso que podía ser ilegal, por eso se recurre, ¿no? Entonces se paraliza un poco esto y ahora viene el problema que en cualquier caso eso se ha llegado a un acuerdo y con un elemento de fondo muy importante que es el nuevo cambio de actitud, y yo sé que estoy hablando mucho, pero para nuestros oyentes que lo vean, que es que el fondo, el Banco Central Europeo ha cambiado radicalmente de política financiera. El Banco Central Europeo desde hace 2 meses ha decidido que España no sea un problema financiero que no quiebre. Y entonces lo que hace es que toda la deuda que llegan de las entidades financieras españolas, lo que hace es cede liquidez con el aval del Estado. Entonces resulta que la viabilidad de nuestras cajas, de todas las cajas de España y de otros sitios, ha encontrado un valor de oxígeno muy importante. Por lo tanto, yo creo que estamos ahora en unas condiciones que se pueden arreglar tanto los problemas de la interpretación legal, los problemas de las interpretaciones de las cajas, y que estamos en unas circunstancias donde ya no hace falta solo generosidad, sino básicamente inteligencia por parte de todos. Bueno, eu quería apuntar algunhas cousas, non? Creo que era necesario unha lei exprés. Eu teño dito en máis ocasións, e mesmo aquí en Correo Televisión, que os socialistas apostamos pola democratización das caixas, por profundizar nesa democratización, pola inclusión de maior transparencia, que cando estamos a falar das caixas galegas tiñamos que falar en termos de solvencia, porque falar de galeguidade en sentido abstracto, pois non resolvía de por sí, non decía absolutamente nada, si non había solvencia, non? Creo que, bueno, hai posicións diferentes que todas son respetables, pero ver necesario que haxa unha nova legislación non quere decir que un comparta que se faga como o presidente Feijóo e o Partido Popular impulsaron no seu momento, porque sendo certo que foi outro grupo, neste caso do BNG, o que presentou unha proposición non de lei, sería imposible que saíse adiante se non fora polos votos maioritarios do Partido Popular, que, lóxicamente, pois nun momento determinado utilizou ese feito para intentar resolver as cousas como mellor entendía Feijóo. Quer dicir, e en todo caso, eu entendo ademais que cada un defenda as súas posicións, entendendo que a lei era necesaria. Eu creo que a lei é necesaria e que é necesario que en Galicia teñamos un proceso de maior participación e democratización das caixas. De feito, as emendas que presentou o Grupo Socialista a través do noso ponente de Xaquín Fernández Leiceaga iban nesa dirección, non? Creo que eso é importante. Creo que era importante poñer de acordo os órganos das caixas e facelo a través dun proceso de diálogo, o cal non quita creer na democratización, en eliminar determinadas situacións que se producen nas entidades financeiras e, sobre todo, en decir algo que eu quero remarcar. Eu coincido co que expoñía Ana, é dicir, unha vez máis, nas caixas non son propiedade, as caixas non son propiedade dos seus directivos. É dicir, as caixas son empresas. de natureza especial, por decirlo de algún xeito, que son de todos e non son de ninguén, na cal teñen unha participación importante os impositores, as institucións ou entidades fundadoras, os representantes dos traballadores, e, polo tanto, o que hai que saber é do que estamos falando, que ten unhas características especiales nas cales a Xunta de Galicia, sexa quen sexa o que ocupa o goberno, exerce o protectorado sobre esas caixas. E é máis, é dicir, hai unha serie de competencias sobre as caixas que non son do Estado, son do noso país, son de Galicia e que arrancan xa dunha tradición dos propios estatutos de autonomía aprobados anteriores ao ano 36, que foi consagrado na Constitución a partir do ano 78 e coas sentencias correspondentes que houbo do Tribunal Constitucional. Polo tanto, ningún problema en coincidir con aquelas persoas e aqueles grupos políticos que defenden a necesidade de que reforcemos o papel como galegos e o noso papel como comunidade autónoma á hora de exercer as nosas competencias. Os centros de decisión en Galicia, sin duda ningunha, con solvencia garantizada. E, sobre todo, cando falamos de solvencia tamén temos que falar da volta ao negocio tradicional das caixas e á función tradicional para a que foron concebidas, para esa obra social que necesita ser redimensionada e repensada. Porque eu creo que non se trata de facerlle agora un exame nin unha censura aos últimos 10 ou 15 anos das caixas, porque tamén hai que decir que aportaron e moito a moitas entidades sociais deste país e a moita tarefa no ámbito industrial, pero tamén hai algúns déficits e algunhas eivas que non podemos mirar por outro lado. E seguramente a situación das entidades financeiras chegou ao punto no que chegou e houbo que recurrir a unha solución e a un FROB por algunha mala xestión que se teña feito. Non podemos esquecer as apostas que se teñen, e remato, non podemos esquecer as apostas que se teñen feito no negocio inmobiliario fora de Galicia, porque quero recordar que cando falamos de morosidade, cando falamos de morosidade en Galicia, tanto de Caixa Nova como de Caixa Galicia, estamos falando de términos dun 2%, pero cando falamos do negocio fora do noso país, as tasas de morosidade poden alcanzar un 11 ou un 12%. Polo tanto, sí tamén hai que falar dunha certa revisión con respecto ao que se viña facendo. Polo tanto, todo o que signifique reforzar a fusión das caixas, todo o que signifique facer un traballo en pro de que se leve adiante a fusión da mellor maneira posible, eu creo que é positivo. Ana, a ver, a min gustaríame matizar certas cousas ou máis ben aclarar certas cousas, porque creo que en aras a transparencia, no, a rigurosidade, estaría ben que as dixéramos. A esta lei que promoveu, pois que se tomou en consideración no Parlamento a través dunha proposta do BNG, cando se toma en consideración, tómase en consideración co voto favorable dos tres grupos. Ben, cando se decide facer unha tramitación exprés, faise co voto favorable dos tres grupos, non? Digamos, partíamos desa posición. Logo, o Partido Socialista, en base a, digamos, tamén diferentes opinións que había no seo do PSOE, resitúa a súa, digamos, consideración a respecto da lei, non? Porque, bueno, creo que por lo menos a min resultoume grotesco, por exemplo, ver o papel que xogou o alcalde de Vigo en todo este proceso, non? Que máis que un alcalde parecía un delegado de Caixanova. Bueno, pois creo que ese tipo de cousas influíron finalmente nas decisións ou na posición que foi adoptando o grupo socialista. Despois, creo que con independencia de se hai unha, dúas ou tres, porque nos podíamos partir dunha posición de que en Galiza sería mellor que houbera máis entidades, non? E que o problema ao final da fusión vén derivado do contexto de crise económica, do FROB que obriga a ir a este tipo de procesos, e nese contexto nós defendemos que temos que ter entidades galegas, porque eso é unha ferramenta moi importante para apoiar o tecido productivo deste país. E debería de ser moito máis do que ten sido até o momento. E porque nós temos unha consideración de que o aforro galego debe revertir en un primeiro plano no desenvolvemento dos nosos sectores económicos. Creo que esa é unha posición razonable. Pero a lei non nace só por ese problema, nace porque aquí hai un funcionamento moi escuro das entidades bancarias. E hai un problema con como estaban funcionando, como se renovaban esos órganos, si realmente os impositores se escollían libremente ou non ou se designaban, é dicir, hai unha anomalía do punto de vista de como funcionan as caixas. Só hai que ver o tempo que levan algunhas persoas ao fronte desas entidades, que creo que non pasa en ningún outro sitio do Estado español. E é máis, vimos como en todos os, digamos, en todos os gobernos autonómicos, en xeral, se foron levando nos últimos 20 anos adiante procesos de reforma das leis de caixas. Vamos, que lle daban mil voltas a nivel democrático e de transparencia a que nós tiñamos en Galicia. Entón, claro, cando estamos falando da lei non estamos falando nin da fusión, nin de Feijóo, nin de non sei que, estamos falando dunha lei que quere introducir criterios de democratización. E despois dun aspecto que para nós é fundamental e que ten moito que ver ca consideración do poder político, do poder democrático en relación co mundo financieiro. Entón, claro, nós defendemos que ten que haber un control democrático de como funcionan as entidades e que teñen que estar, vamos a decir, sometidas, non no sentido de aprisionadas, pero sí no sentido de tuteladas polos poderes públicos e que eso é moito máis democrático que o que viña acontecendo até de agora. O que sí é moito máis preocupante, e eu creo que esa é, sí, pero e remato, a espada de Damocles que temos enriba de nós é un anuncio que ten feito Zapatero, co que ten coincidido Mariano Rajoy en Madrid, é que hai que reformar o marco a nivel estatal das caixas e camiñar cara a unha bancarización e cara a súa desaparición. Creo que eso en termos económicos para un país como Eso Galiza seguro non se dixo, non? Sí, No, sí que se non dixo. se dixo que se Sí que se camiñara dixo. cara á Bueno, bancarización. Solo hai que ver e ler as declaracións que se fixeron. Entón, eso sí que vai a ser un problema gravísimo para un país como Galiza, que está, digamos, tan necesitado de instrumentos financieros e que vai a supoñer a desaparición do pequeniño que temos, que son as caixas. Bueno, en todo caso, un pequeno matiz, non é unha cuestión dunha diferencia No, puntual que se podría vamos, dicir, podemos ir, ninguén si queres, ten as declaracións, ninguén ten as declaracións de ninguén ten Zapatero, dito unha que se pena que teñan non que transformar as caixas en bancos. Que hai que camiñar cara a iso, Eu sí. creo que sí temos que ser Moi brevemente, conscientes señor Lage. da necesidade de reforzar as caixas, sobre todo cando se cambiou o criterio contable e se vai a abandonar un sistema europeo que viña hasta ahora permitindo que se fixeran determinados artificios contables, e agora do que se está falando é de reforzar a capitalización das entidades financeiras. E eso para as caixas ten un problema, ou se vai ás cuotas participativas ou as entidades fundadoras teñen que aportar capital. Por qué? E non estamos aportando todos a través do FROB, é que No, porque se piden, A ver, quero dicir, que pero o FROB é un xa sei que son cousas diferentes. É un crédito, Xa sei o FROB é un que son crédito, cousas quero dicir, diferentes. O que quero dicir é que cando interesa hai cartos públicos para certo tipo de cousas. A xustificación de que teñen que ir a incrementos de capital e que eso vai a necesitar, de que vai a ir claramente eso non o decide o goberno español, Ana. O goberno español está dicindo eso, e o que Pero non o anunciou eso non o e o que decide, anunciou eso está Zapatero, decidido. bueno, A ver, señor está Zapatero, digo, está decidido, non sei, porque é un criterio nós, Basilea 3, quero dicir, da igual. é que estamos falando de que as É que entidades o problema é como as bancarias concibimos nós e que defendemos nós A ver, e si señor. hai un sometimento absoluto a directrices ou como se aplican aquí, porque o que é falso é dicir A ver. que non hai marxe de maniobra para evitar ese tipo de cousas é Señora falso. Arias, Sí, adiante. Brevísimamente, o sea, aquí hay un tema, es decir, cómo incide con el preacuerdo al que han tenido las dos cajas, ¿no? Que al parecer el primer director general es el de Caixanova, José Luis Pego, que por cierto fue compañero mío en la Facultad de Económicas, en el Departamento de Teoría Económicas, cuando estaba Juan Quintás, porque Juan Quintás, que precisamente acaba de dejar de ser presidente de la Confederación Española de Cajas de Ahorros, fue el que nos metió a todos en aquella época, bueno, después de unas exigencias, porque no eran financieras, pero académicas notables, Pego, todos estos. Luego Pego, efectivamente, fue allí, ¿no? Y está el tema del primer presidente, ¿no? Que al parecer es Julio Fernández Gayoso, también el de Caixanova, ¿no? Entonces, como tiene una edad de 70 y tantos años, que en la nueva ley implicaría que no podría ser, sin embargo, se lo aceptaría en el protocolo de fusión que tienen, se la acepta entonces aquí la cuestión es legal, es decir, y entonces si ahora el nuevo, de una idea, el 9 de julio, acaba la suspensión provisional de la ley gallega, eso va a crear problemas para la fusión, que es el problema que hay, ¿no? Entonces, aquí la cuestión se dice, bueno, pero es que la propia ley dice que cuando hay en este proceso de tipo provisional no le afectaría, ¿no? Por un lado, esto es una de las cosas que se dicen ahí, bueno, porque es una cosa... Non di eso, Pedro. En todo caso, Feijóo, nestos momentos, eu creo que está xogando cos tempos e eu creo que se vai a producir un certo vacío legal. As entidades financeiras, se queremos dicilo todo, as caixas, tiñan que ter renovado os seus órganos, verdade? No mes de xuño, pero non se fixo. Porque o Escucha, entonces mira. No, non está paralizado. A ver que está Sí, no, no es por Está na súa no es por Igual que se poden aplicar outros preceptos que están recollidos na lei e non están recurridos. Escucha, A ver, sin embargo, agardamos. non se aplican. Agardamos. Pois habrá a Xunta porque non No es por obviar, Adiante, Pedro. Claro. Sí, no es Silencio por aquí, por yo favor. no quiero obviar este tema legal, pero sabemos que este tema legal, como hay diferencias de interpretación, yo quería hacerme eco de lo que están saliendo los medios de comunicación de ese posible problema, ¿no? O sea, entonces la cuestión es que hay razones a favor, bastantes razones en contra también, de que pueda crear o no problemas, pero parece que Tanto en los protocolos de fusión que suspendió eso, que también podía suspender durante el proceso de 3 años, ¿no? Y entonces que probablemente no tenga problemas. Pero es verdad, también lo que decía José Manuel, que yo creo que el tema Basilea no es algo que imponga el gobierno, sino son los acuerdos internacionales, porque sí es cierto que estructuralmente las cajas de ahorro tienen un problema técnico, técnico económico muy serio, y es la siguiente: cuando se te necesitan un banco para ser más solvente y reforzar, necesita que haya inversores, accionistas que pongan su dinero y lo arriesguen para reforzar su actividad crediticia, porque la relación, lo que prestan a fondos propios, tiene que tener más solvencia, que es uno de los aprendizajes de la crisis. Uno de los elementos de la crisis financiera es que muchas entidades, o sea, primero yo, a mi juicio, han fallado los gobiernos en controlar, unos más que otros, pero también han podido multiplicarse ese fallo porque muchas entidades financieras, al no ser de nadie, nadie arriesgaba su dinero propio. Y cuando nadie arriesga su dinero propio, las cosas pueden ir muy mal. Entonces la cuestión es decir... Están sometidas a un... No, porque... Pedro, que perdona, dejarme terminar. Que faláramos do Banco de España, porque aquí o Banco de España sentencia, para todo o mundo, dejarme terminar, é o regulador, é o supervisor, pide as competencias, e sin embargo todo o que pasou en España co capital inmobiliario parece que non teñe nada que Deixámoslo aí, remata o señor Arias, por dejarme favor, terminar el diagnóstico. Quiero decir, Basilea III que decías tú, ¿no? O sea, que es el diagnóstico internacional que dicen, bueno, entonces los bancos tienen que recapitalizarse. Entonces lo han hecho BBVA, sobre todo el Santander, ¿no? Ha ido. ¿Qué pasa? Cuando hay nuevos accionistas, baja el valor para todos los que existían, por eso nadie quiere hacer la capitalización, pero les forzaron, porque ha bajado su cotización mucho. Por eso, porque el mismo activo se tiene que repartir en mucha más gente. Pero las cajas no pueden hacer eso, y entonces porque no tienen accionistas. Entonces el FROB, por ejemplo, tiene que pagar el 7% y devolverlo. Es decir, y a lo mejor eso, ¿cómo repercuten a los clientes y beneficiarios? Ese es un problema. Entonces dicen, pero hay un mecanismo, acciones participativas. ¿Qué es esas acciones participativas? Dicen, bueno, sacamos unas falsas, unas acciones que no son realmente tal, participaciones, ¿no? Entonces hacemos unas participaciones, pero no les damos derechos políticos a gente que pone dinero, pero no tiene el mismo derecho que los accionistas que van a las asambleas generales y eligen al gestor. Y entonces ese es un problema estructural grande. De hecho, en todos los países ha habido unos procesos serios, unos procesos de cambio. Muchas cajas de ahorros han cambiado, algunas han desaparecido, otras han cambiado tal. Ha habido mecanismos diferentes, es decir, algunas se han convertido en bancos, pero al mismo tiempo con dos tipos de entidades, un banco, una sección para mantener una fundación para cumplir sus objetivos sociales y otra de tipo bancario para mantener beneficios que atiendan a esas entidades sociales. Bueno, esto es un poco, a mi juicio, ¿no?, en las coordenadas en que se está moviendo este problema, que tenemos un tema de fondo, un tema de crisis financiera, un tema de viabilidad y tal, pero que en general, en cualquier caso, a mí me parece que lo que sí ha sido positivo es que las dos entidades siguen en Galicia y cualquiera, la nueva, va a seguir en Galicia en cualquier forma jurídica futuro tras Basilea III, y eso es importante, pero con sede en Galicia. Quédanos tempo para un titular, Sí, basicamente a mí me gustaría saber, non é un titular, é unha pregunta a Pedro Arias. Pois unha pregunta. Si os que teñen a maioría parlamentaria van a favorecer que o Parlamento galego estea representado nesa nova entidade financieira, nesa nova caixa resultante do proceso de fusión, tendo en conta que eliximos representantes no Parlamento, e si ese proceso de fusión, ese protocolo, vai impedir que durante 3 anos os representantes lexítimos do Parlamento estén representados nesa entidade. Nosotros vamos a apoyar el espíritu de la ley. El espíritu de la ley es que todos los grupos, primero, es verdad que mientras no se acabe este proceso, o sea, nosotros preferiríamos, ¿no?, que la nueva representación, a la línea que decía también Ana, ¿no?, del bloque, o sea, vamos a estar todos los grupos políticos no metiendo, dirigiendo, sino con esa tutela, que mejor que los unos responsables del verdad, que damos cuenta a la gente, que se nos conoce, que no tenemos, o sea, que además hay que exigir, los que hemos elegido son todos técnicos, en cualquier caso, ¿eh? Entonces, que el director general, que el presidente, etcétera, etcétera, en cualquier caso sepa que tengan un control de ese tipo. Quero dicir, van a ir á Asamblea Xeral os representantes do Parlamento? Yo creo que intentaremos que sea. É que la Tuñas faga esta pregunta cando precisamente... No, eu pregunto, claro. No, claro, pero teñen a maioría. Nosotros intentaremos, ¿eh? A mí o que me fai gracia é que a lei que está recurrida, precisamente está recurrida na parte de renovación, tócalle que unha parte de como se escolle unha parte da asamblea e en control e en relación, todo ese proceso se paralizou. A lei anterior non prevía representación do Parlamento galego. Sí, pero nós estamos de acordo con que o Parlamento galego teña representación claro, pero entón, nas caixas. Ou se quita ese, pero o que se estarás conmigo, Lage, que o goberno central retira o recurso sobre esos puntos ou non se pode aplicar. Claro que o ten que claro que o ten que retirar. Entón, é que me parece A ver, non falen, a ver, non falen, por favor, remata. Non sei, eu deixo falar, pero eu xa sei que hai quen prefire este tipo de tácticas así de debate que está moi ben. Eu o único que digo é que o que me parece un pouco sorprendente é que o, bueno, aquí, bueno, neste caso o representante do PSOE, que sabe perfectamente que o seu goberno a nivel central ten recurrida a lei e nunha parte na que non ten recurrido é precisamente en como se compoñen as asambleas xerais das caixas, que é a parte que ten recurrida, agora exixa que na nova entidade se aplique iso. Eu o que lle pido é, en todo caso, que fale con Zapatero, con Blanco, non? Que creo que estaría moi ben para que retiren o recurso tal e como pediu o Parlamento galego e o Congreso en Madrid. Bueno, eu creo que esa sería moi interesante. Sí, no, moi brevemente, moi brevemente, unha aclaración. O Partido dos Socialistas de Galicia ten defendido no Parlamento que o Parlamento de Galicia elixa representantes para estar nas caixas, polo tanto, Ana, quer dicir, non é incompatible con que o Goberno de España, en base a un informe do Consello de Estado, planteou un recurso porque entendía que se estaban invadindo competencias ou porque entendía que se estaba entrando en colisión con unha legislación básica. O Goberno de España o que fixo foi defender e facer o que lle correspondía, pero os socialistas galegos eu creo que non lle pudeches, eu creo que non lle escoitaches a ninguén do Partido Socialista decir que non quería que o Parlamento galego escollera os seus representantes nas caixas. Nós defendemos eso. O que lle pregunto a Pedro Arias é si van a facer posible que os representantes do Parlamento acudan á Asamblea Xeral da nova Caixa. Señor Arias. Por nuestra parte, sí, claro. Bueno, pois imos facer unha pausa para publicidade, pregunta xa con resposta, e á volta falamos pois das medidas anticrise.